quero agradecer á Asociación de Escritores de Lingua Galega e á Xunta de Galicia por este convite. A verdade é que é un placer estar hoxe aquí neste espazo tan especial como é a literatura galega nas nosas voces. Sempre digo que somos vos que ao fío das palabras dunha gran esponsa. Esa esponsa que medra cos nosos sentimentos, cos nosas emocións, cos nosos soños, estás a facer a verdade que moi grande, non? Bueno, son Soledad García, podes chamarme Sole como o sol cunha E. Se algo caracteriza a miña obra, pois é a miña paixón polos animais, pola natureza, pola lingua, pola cultura e polo patrimonio. Ben, que podo contarvos? Pois vou intentar facer unha pequena trayectoria dos meus libros ata o último, que este que veño a presentar estes días, que é un paseo polo Nadal de Vigo. Ben, pois vou comenzar con San Agustín, non? Vemos de pasar estas datas de Samaín, non? Os nosos ancestros, o povo celta, dividía o ano en dúas partes, e cando chegaba a parte escura e cando prendían cabazas para darlle forza ao sol para vencer esa escuridade do inverno. Entón, este libro é un libro con matopeas moi divertido para vencer o medo a eses seres escuros, non? Agora mesmo estamos na festividade do farol. Estamos nestas datas de reflexión, de buscar esa nosa luz interior, non? E como buscamos? Pois mirade, podemos inspirarnos en San Martiño, que el era un soldado que riscou a súa capa para abrigar a un mendigo do frío do inverno. Entón, nesta festividade, como vos digo, temos que buscar esa luz interior. Tal como as árbores deixan caer as follas, non? Nós temos que buscar esa conexión, esa paz interior para conectarnos coa natureza. Así que, como comenzar? Pois comenzamos cun soño moi grande e unha nena moi pequena. E así comeza o meu primeiro libro, que se chama Dedas, é un libro evolutivo de 1 a 6 anos, no que trato a diversidade. Baixo o lema tan iguais, tan diferentes. Di así: hola, hola, caracola. Trato, pois iso, esa diversidade. Falamos aquí de dúas protagonistas, non? Unha nena e unha serea que quere ter dedas para brincar polas pedras. Ese soño faise realidade. Esa serea chamase Calíope, e Calíope ten unha misión. Esa misión que, pois, percorrer toda a costa de Nigrán na busca de un mosaico, o mosaico do Museo Milenario de Panxón, que estaba en Nova York, na Galería Carlton Works, e grazas a toda a xente de Nigrán que apoiou para que ese mosaico este de volta. Estes días, hai xusto 2 días, anunciouse que o mosaico xa está en Madrid, por moi prontiño estará, pois, probablemente na Biblioteca de Nigrán, para que podamos ver todas esas xoias do patrimonio, non? Por exemplo, un paseo por Nigrán comeza así. Hai moitos anos aconteceu algo extraordinario en Nigrán. Na véspera do San Xoán, unha serea que desexaba ter dedas para brincar pola area apareceu na praia de Patos, entre as rochas afiadas e lisas como encerados e os fósiles milenarios de árbores que agora parecen pedra. Chagara coa forza dun froito de verán, os mariñeiros de Panxón coñecíana, chamábana Calíope, famosa polo furacán da súa longa cabeleira, adoitaba acompañádolos nas duras jornadas de traballo no mar. Calíope era a única filla do rei do Gran Burato. Viñera acompañada de moitos peixes, mais ao chegar a Patos, os seus amigos supersticiosos e asustados tornaron mar adentro, azoutados polos refachos de vento e o brivar das ondas contra os seus corpos en coiros, confiándolle o seu coido aos surfistas. Esas dedas, esas dedas dos pés medran a través da comarca, a miña comarca, o Miñor. Entonces imos por un paseo por Baiona. Aquí o pequeno garrano da Serra da Groba Artai tendrá que loitar incansable contra unhas árbores frus, porque fan frus, que son os aerogeneradores. Imos loitar tamén percorrendo a costa para salvar o carballo, sí, o carballo Quer. Imos ler un cachiño, di así:
Artai é redondo e pequeno, da cor do mel, ten as crinas negras e unha mancha en forma de raio na fronte que nos cabalos se chama cordón. Artai ten un cordón de raio e ao final das patas brancas, como se levase botas, e con elas brinca na serra da Groba onde naceu. Porque Artai naceu unha noite de tormenta, cando bateu un raio no cortellincho e fixo un burato no que apareceu Artai, un burato que comenzou a encherse de choiva e converterse en poza, na Poza Nova, da que sacaron Artai o resto dos garranos para que non afogase. E así como todo o mundo pensa que Artai é fillo da Manda, porque naceu sen mai, alimentado por todas as nais da Groba, cun pouco de leite cada unha, pola auga da poza onde naceu a Poza Nova e polas landras dun carballo o seu amigo Quer. E como vos dicía, a comarca do Miñor remata esta saga de libros cun paseo por Gondomar. Que fago nun paseo con Gondomar? Pois tamén vou defender algo. Neste caso vou defender as terras raras da Serra do Galiñeiro. Eses materiais preciosos que queren explotar, o que temos que facer é reducir o noso consumo, eu penso, non? E coidar a natureza. Entón, neste conto vou espertar as 10 fadas que viven cada en súa parroquia de Gondomar a través de experimentos científicos en 75 km cuadrados do percorrido que ten Gondomar, non? E para que? Pois iso, para vencer a trasno do mal, que quere queimalo todo, o monte, as serras, as montañas, co fin de extraer esas terras preciosas, non? Un paseo por Gondomar comeza así. Esta sorprendente historia sucedeu hai moi poucos anos nun lugar chamado Gondomar. O noso protagonista chamase Diego, ten só 455 anos, vive na Casa Peralda, lendo libros bellos e tocando piano. Ten as orellas en punta, a barba longa e o nariz afiado. Usa sempre un chapou ciano que nos trasnos se chama duón. Diego ten un duón máxico e con el aparece e desaparece, dándolle a pensar a xente que na Casa Peralda vive unha fantasma. Un día, enfastiados, as veciñas e veciños foron chamar ao alcalde. A bofé que vou solucionar este misterio, respondeu contundente Paco, que así se chamaba o alcalde. Deixo aí. Bueno, estes libros teñen un QR para descargar toda a ruta que, teño que dicilo, está xepeada coa miña filla, foto a foto, lugar a lugar, para percorrer toda a comarca do Miñor e facerse con ese patrimonio. Aquí hai cousas maravillosas, alabardas, hai castros, hai petróglifos, bueno, é unha maravilla. Tivemos que ir, esa defensa tivo que ser moi forte dos garranos e tivemos que chegar a Berlín e levar este libro traducido polo meu marido, Fran Fernández, a Feria Internacional Bors, a Walking Bayona, ¿sí? Dentro do proxecto do Safari Tolóxico dos Garranos. E, bueno, podo dicir que actualmente os 3 parques que estaban proxectados na Serra da Groba están activados, así que eu super feliz. Que máis os podo contar? Bueno, hai obras que me enchen moito o corazón. Esta, por exemplo, pode ser unha. Este pequeno libriño, que agora saquei uns libriños de peto, este pequeno libriño para xogar cos papos dos dedos, ¿sí? Para os máis pequeniños. É un libro de defensa dos animais, é un libro para loitar. E por que é tan importante? Porque realmente é o primeiro libro que me escribín a miña nena. Este ano saiu agora no marco, ademais, presenteino aquí, para defender eso, os animais que están engaiolados, non? Entonces, ábrete gaiola. Ten unha gaioliña que imos pasando a través dunha canción que está aquí no libro. Mirad, aquí está. Esta está neste QR, temos unha canción. Entonces esa gaiola vaise movendo a través do libro para liberar de todos esos animais engaiolados. E logo hai un mapa final para esa primeira conexión co mapa mundi, cos continentes, porque cada animal vai volver ao seu hábitat, non? Iso, este ano, neste verán, traballamos con arxila, o aire, para facer todos estes animaliños que son, a verdade, preciosísimos. Que máis? Aposeopese. Aposeopese é unha obra moi especial. É unha obra moi especial porque é un homenaxe ao meu papá. El era un afeccionado apicultor e un albanel. Bueno, esta obra foi galardoada en 2 premios, no premio Manuel Leiras Pulpeiro en Mondoñedo e no premio Manuel Oreste en Paradela. 2 rexións de Lugo.
Por que moi especial? Porque el tiña raíces lucenses e non puido voltar a Lugo. Ten apaxotempos para aprender do oficio de albanel e tamén do oficio de apicultor, non? Di así. Habita en min o veleno, un código deserto mórdeme as crinas, sermolan augamares na memoria, porque a memoria é un animal doente que xoga a camuflarse na néboa. Mata de voces cabila esmigallada nunha marea presa ferinte, de vice pola vida a cuadratura accidental dun pentagrama. Unha operación deixou nunha cadeira de rodas, pasou 10 anos moi tristes, pero bueno, como deixei escrito aquí, onde mires ti, reverdece na nosa horta, a horta que compartimos. Eu prometinlle ao meu pai que onde mires ti, respirarei as pistas do teu lombo queimado. E imos pasar agora pois a esa homenaxe que tamén lle fai a miña filla ao seu avó. Un libriño tamén de peto, cun xogo final, con abelliñas para xogar a polinizar. Este libro que está feito todo con rimas, ten a súa voz, a voz da súa nena, da súa neta, non? Para facer esa homenaxe ao seu avó. Di así: as abellas con ase ferrete voan incansables polo ar sen billete. O billete mailo pasaporte as súas inimigas foron solicitar a corte. A corte denegou acceso. Avespas asiáticas inicien regreso. Deixámolo aí. Bueno, que máis? Agora sí que teño que ir aquí a Vigo e teño que ensinarllos a Urco. Este libro é un libro que donei a Vigo para defender os animais que están no refuxio municipal, que por desgraza son moitos. Temos que frear este abandono. Este libro é un libro inspirado nunha historia real que lle pasou aos meus amigos. Bueno, Urco existe, agarda que leas a súa historia de amor. Por que? Porque Urco está ilustrado todo con materiais de refugallo, todo que tiñamos na casa, dende plásticos de todo tipo, dende envases de bricks, cachiños que veñen nas caixas, que máis? Bueno, todo, inda que pareza que non é liso, todo é liso, unha palliña. Mirade por aquí, mirade que maravilla. Despois aquí temos esta pizza que está moi rica, as redes de froitas e das patacas. Ben, por que estou tan orgullosa deste libro? Porque, bueno, aquí o Concello de Vigo apoiou o libro, non? Estás a entregar nos centros escolares de toda a cidade, son xa 6.000 libros entregados. O ano pasado adotáronse en Vigo uns 90 animais. Este ano, dende que está o libro, esas charlas divulgativas que tamén fago, levamos xa 200 animais adotados ata agosto, ou seja que a cifra xa está superando o dobre e ainda nos quedan meses por contar. Así que, pois iso, tal e como o liso pode converterse nunha obra de arte, os animais do refuxio merecen tamén esa segunda oportunidade. Que máis me queda por aquí? Quédame xa a poemar co vida. Este poemario que perdino agora mesmo, vou no atopar, é pequeniño. Bueno, a ver, aparecerá por aquí, imos ver, mesturouse. Ah, mira, aquí está, o fondo de todo. Bueno, que poemar con vida? Pois é un libro que fixe un poemario en formato estrela, un poema visual, sí, para representar a todas as persoas que faleceron durante a COVID, sí. Ben, a través de 6 cadros, representando esa dor, esa injustiza, ata esa vacina final, non? Pois fago esa homenaxe aos sanitarios, ao persoal sanitario e de protección civil pola súa encomiable traballo durante a pandemia. Grazas de corazón. Este foi entregado gratuitamente a todos os sanitarios e a todas as persoas que axudaron, e penso que ainda quedan copias en Baiona.
que foi o concello que o patrocinou, que foi a impresión. Que máis? Bueno, pois aquí ainda faltan 2 libros, non están, teño que cambiar o roller. Este último libro é un complemento, un paseo por Nigrán. Un paseo por Nigrán, Calíope, é a defensora máxima das tradicións. Ela defende o ramo de San Xoán. Eu sempre fago o ramo de San Xoán. Na miña casa faise un ramo, non se botan as ervas directamente no balde, non? Faise un ramo, ese ramo pasa toda a noite a luz da lúa e o do orballo para que fagan a súa cura, e o día seguinte retirámolo, sí, e o guardamos durante un ano, porque durante ese ano vai nos ser o noso fiel guardián, sí? E o ano seguinte queimámolo na fogueira, facemos un ramo novo. Ben, sempre temos que pedirlle o loureiro. O loureiro é esa erva que nos vai dar a forza para que se cumpran os nosos soños, porque di así: se o corazón anhela e busca aferrado, atoparás no loureiro o que foi soñado. Imos ler outras, son 33 plantas aromáticas medicinais que recollo, porque a miña sogra dicíame: mi niña que andas no monte, con que lavas o pelo? Cunha erva que se chama tormentelo. Entón eu dixen, por que non fago un herbario da A a Z, herbario do solsticio de verán, en vez de facer as propiedades que ten cada planta? Pois non, recollo todas esas proverbios, lendas, non? A árnica di así: a árnica todas as dores cura, non sendo a morte que é moi dura. E, por exemplo, vou vos falar de Midas. Midas tiña unha filla querida, caléndula o seu nome, flor da súa vida. Dicía con orgullo e gran emoción: serás a princesa con máis posesión. Pero a pequena do ouro pasaba, amaba o seu xardín onde sempre xogaba. As flores, o brillo do sol eran para ela o máis grande valor. Como é para min a natureza. Para rematar, un paseo polo Nadal de Vigo. Vale. Un domel é un tributo poético á cidade de Vigo, á súa xente, á súa historia. É moito máis que un ser mitolóxico. Combino, como vos digo, os cambios culturais e históricos da cidade a través da dragoa de luz, desa luz interior que buscamos. Entón, di así, a ver se lembro: un domel é longa e corpulenta, da cor do ouro, algo afusada e fervella, con cristas aguzadas na cabeza que nas dragoas se chaman cimae. Un domel ten 2 cimaes de cervo na cabeza e unha cola que reloce como se tivese escamas, e con ela mantén o equilibrio cando paira coas ás abertas e quedas na cidade de Vigo onde naceu. Porque un domel naceu unha noite de inverno. Era un xoves de 1573, o mesmo día que a cidade publicaba unha ordenanza para regular a pesca da sardiña prateada na ría que os dragóns habitan dende milenios. E un domel aprendeu asiña a voar feliz polo ceo non sempre azul da vila mariñeira e a mergullarse baixo a auga terecida para emerxer logo chea de sal e sobresoltar as gamelas correudas, as dornas boandeiras rodeadas de gaivotas e as penélopes das redes acampadas no Berbés. E un domel a dragoa foi facéndose cidade, converténdose o belentona en cicatriz, en crónica das pegadas que deixou o tempo na súa xente, unha por cada naufraxio, unha por cada batalla, pola derrande a reconquista, polas revoltas obreiras, pola Semana Tráxica, pola Guerra Civil, polo Vou Eva, polas folgas de 1972, polas pandemias. En formato audiolibro, para que sea moi inclusivo, para que chegue a todas as persoas maiores, as persoas cegas, sí? E para mesturar esa imaxe e dester as principais ilustracións que podíamos dicir da cidade. Imos ter o aeroporto, o porto, a maxia do Nadal, que máis? Bueno, diso aí. Nada, eu penso que aquí xa está todo o meu percorrido ata agora. Agora mesmo teño 4 proxectos en marcha, un moi bonito, moi inclusivo, agardo que saia, porque será moi especial, a verdade. E bueno, que sigamos a ler, a crecer e a soñar. Perdona, sí que quero dar as grazas ás persoas que me apoian, sí, a todas esas persoas que me leen e as persoas que me apoian para que isto sexa tamén unha realidade, e tamén as ilustradoras, non?
que neste caso nos primeiros libros era Laine Villero con Natalia Guisande, que eran a ilustradora maquetadora. Nas seguintes obras a partir de Urco falei de poemar de O Camiño de Perséfone, penso que non. O Camiño de Perséfone, que non falei del Premio Manuel María de Poesía, fala de Perséfone. Perséfone, a deusa grega da agricultura, da gandería, da fertilidade. Ela, a pesar de encontrar desafíos, persevera na busca dunha nova primavera do seu recoñecemento persoal. A través de 4 imaxes superpoderosas de muller, imos darlle ese empoderamento á muller, sí, a través da natureza e esa dualidade, non? Que nunca hai dúas primaveras iguais. Bueno, pois, tanto como Aposio PS, como Un paseo por unha del de Vigo, como Urco, foi ilustrado por Ángela Costas Parada, que vendo ilustrar incluso agora o Certame Nacional de Poesía de Cornellá. Así que, grazas a todas elas, estes últimos son ilustrados incluso por min eco, pola miña nena, como os dicía. Así que eso, que sigamos a ler, a crecer e a soñar. Moitísimas grazas.